O concelleiro de Infraestructuras Rurais, Antonio Rodríguez, visitou os traballos de ancheamento e asfaltado da estrada que comunica a Romea ca Igrexa de Botos, que quedaron rematados nun primeiro tramo de 700 metros. Ca mellora afrontada, a calzada presenta 2 carrís moito máis anchos que a toda agora permite que se crucen sen reducir a marcha dos vehículos pesados. Rodríguez precisou que queda por acometer a mellora dun tramo de 200 metros situado entre a Igrexa de Botos e o cruce co vial de servizo que baixa o túnel da vía. Un tramo que se realizará con posterioridade, xa que polo momento seguen pasando por el camións de gran tonelaxe que están a participar na construción da vía do tren e estáse pendente tamén da construción dun muro de contención nas fincas próximas á estrada. O edil de Infraestructuras Rurais tamén anunciou que o vindeiro martes se acometerá o asfaltado da estrada que vai dende o vial de Donsión ata o lugar de Vilamaior e que estaba en moi mal estado polo continuo paso dos camións.